moi boas. Hoxe estamos en Pontecesures. Imos correr a carreira popular de Pontecesures, carreira solidaria de 4 ou 8 km, eu anotei má de 8. Xa fixen, o último ano foi no 2020 e fixen 27:42, creo que foi. O obxectivo será ese, intentar melloralo, aínda que será difícil, vai ser a primeira do ano e non sei moi ben como estará. Xa vámonos cambiar, que queda pouco, pero fai un frío, non teño gana ninguna de cambiarme. Comezamos a cantar e como xa vedes novas cores, novo equipo. Pasa Miguel Iglesias, amores. Acabamos la primeira volta en 14:30. Va a estar difícil superar, pero vamos. Acabamos a subir. Ahora abaixo e meta. Después Sergio Yodo, también finaliza José Luis González Núñez. Bueno, tío.
aquí o que foi a carreira popular de Pontecesures. En canto ao meu resultado, acabei 21º e 10º da categoría con un tempo de 28:38 minutos, quedándome a 56 segundos do obxectivo e acadando o terceiro posto por equipos, polo que empezamos con bo pé no novo equipo. A pesar de non conseguir mellorar o tempo, as sensacións foron bastante boas para ser a primeira carreira do ano. O percorrido é rápido, cunha subida forte no quilómetro 1,2 ata o 2,1 aproximadamente á altura do campo de fútbol. Mais ou menos é unha subida de 1 km e o resto do percorrido é bastante favorable. Na segunda volta sí que se nota bastante esta subida polo cansancio acumulado. En canto á organización, o prezo por participar foi de 6 euros máis se querías facer unha doación voluntaria, e os puntos positivos foron que tiña boa zona para aparcar, a recollida de dorsais foi áxil, había voluntarios nos cruces cortando o tráfico, o avitollamento final con auga e barrita enerxética, duchas en 2 zonas, segundo o regulamento, xa que non fixen uso delas. O máis importante, que a proba era solidaria, xa que todo o recaudado ia destinado a Cáritas, e de agasallo daban esta camiseta técnica. E houve uns puntos que había que mellorar, que foi o lugar da saída. A min gostaba máis como era no 2020, xa que a saída era máis ancha, non había avitollamento intermedio, aínda que eu tampouco costumo facer uso dele. O avitollamento final estaba un pouco agachado, porque cheguei á meta e nin o vin, hasta que preguntei por ele. Penso que poñelo onde se entregaban os dorsais ia ser máis cómodo. E na entrega de premios parece que houve algún tipo de lío cas categorías, xa que non se deron todos os premios mentras eu estaba ali. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.